Porque aquí había minas a... O sea, ibas cogiendo Wolfram así, a superficie, tanto no Chan das Lamas como no Chan de Lourenzo. Pois atoparon, parece ser que, uns paus cravados, petrificados, que podía ser de alguna poboado lacustre, non? Que era aí, esa lagoa. O certo é que, no Monte do Pindo, o home estuvo fai 10.000 anos, que o home anduvo por aquí, porque atoparonse ferramentas de pedra, e atopáronse cerámicas, o sea, que as covas do Monte do Pindo se fai 10.000 anos. O que pasa é que, igual que no Caurel, que sí que se atoparon osos, aquí non se atopou ningún oso de momento, pero sí restos de cerámica e ferramentas, ¿no? De pedra. O chan é ápido.